Perdón, podemos encender as luces da tribuna de invitados, que están a escuras? Grazas. Moi bo día a todos os membros da corporación, señor secretario, señor interventor, personal municipal que nos acompaña, así como os xornalistas, o público asistente na tribuna de invitados, así como a toda a xente que nos sigue a través do sinal das redes municipais en streaming. Damos comezo a esta sesión extraordinaria do Pleno que ten un asunto único. Señor secretario. Asunto único, ratificación da aprobación do límite de gasto non financiero, aprobación do proxecto de orzamento xeral e cadro de persoal da Corporación por exercicio 2020. Ben, constan dúas enmendas presentadas, unha enmenda de carácter técnico e unha enmenda de modificación presentada polo Grupo de Ciudadanos. Iniciará o debate o voceiro do Goberno Municipal, señor Laje Tuñas. A continuación, cada grupo terá unha primeira intervención de 10 minutos e despois un turno de réplica de 5 minutos. Como en todos os plenos, sonará a campana cando excedan o tempo estipulado. Señor Laje, ten a palabra. Bo día, señora alcaldesa, señoras concelleiras e señores concelleiros, a todos os veciños e veciñas da Coruña que poidan estar seguindo esta sesión plenaria. Presentamos hoxe ao Pleno da Corporación o proxecto de orzamentos para o ano 2020 despois de ter sido aprobado pola Xunta de Goberno Local e tamén pola Comisión de Economía, Facenda e Administración Xeral. O proxecto de orzamentos que defendo aquí hoxe en nome do Goberno que lidera a nosa alcaldesa é o resultado de plasmar unha parte do programa de goberno que os socialistas temos presentado fai 6 meses, pero é tamén o resultado dun proceso de diálogo fructífero cos grupos municipais da Marea Atlántica e do Bloque Nacionalista Galego. Comenzamos a negociación dos orzamentos na primeira semana de outubro e o pasado día 23 de decembro anunciouse un acordo que plasmaba semanas de traballo intenso, onde prevaleceu o interese da cidade por riba de calquera interese partidario. Os proxectos e as propostas compartidos co Bloque Nacionalista Galego e coa Marea Atlántica teñen unha finalidade: dotar a Coruña duns orzamentos netamente progresistas e comprometidos coas necesidades da nosa cidade. Tamén teño que agradecer ao Grupo Municipal de Ciudadanos e á señora Martínez as súas propostas e o seu ofrecemento constructivo permanente concretado, sen ir máis lonxe, o pasado 13 de decembro coa súa misiva dirixida a nosa alcaldesa que foi despois refrendado co acordo selado na xuntanza do pasado venres 27 de decembro. Teño que decir que lamento que o Grupo Municipal do Partido Popular, que é un grupo relevante e que ten o noso respeto, xa que representa a moitas coruñesas e coruñeses, non teña feito propostas nin teña querido cooperar de forma constructiva nestos orzamentos. Agardo que en vindeiros exercicios sexa posible que se incorporen á senda da construcción dunha cidade sin ningún tipo de miramento nin interese partidario. O orzamento municipal para o ano 2020 aséntase sobre os seguintes pilares: o impulso ás políticas de reactivación económica cunha clara aposta polas políticas de benestar social e un firme compromiso co medio ambiente con especial incidencia na mobilidade urbana. O apoio a un orzamento expansivo que reforce tanto o investimento como o gasto social, favorecendo a mellora dos servizos públicos municipais. E a distribución dos fondos públicos tendo en conta a todos os barrios da cidade, favorecendo o dereito á vivenda e o benestar de proximidade. Tamén forma parte
dos eixos e dos pilares do orzamento municipal para o ano 2020 e do conxunto da acción do Goberno, dado que é unha política transversal, a decidida aposta dos socialistas deste Goberno e das forzas que apoian este orzamento polas políticas de igualdade. E como non pode ser doutro xeito, o corolario a estes pilares é a defensa dos intereses da cidade, por riba de calquera interese partidario. A Coruña, como ben ten dito a nosa alcaldesa, é o primeiro, o segundo e o terceiro. É, en definitiva, a nosa prioridade. E, polo tanto, reclamaráselle á Xunta de Galicia, ao Goberno do Estado e a calquera institución ou administración que teña que actuar ou que poida actuar en cooperación co Concello nesta cidade, os investimentos necesarios para o desenvolvemento económico e social, tanto da Coruña como da área metropolitana. Teña a cor política que teñan as institucións, a nosa obriga e o noso compromiso cos coruñeses e cas coruñesas é defender con firmeza, diálogo e cooperación institucional os intereses da nosa cidade. O acordo asignado cos grupos políticos da Marea Atlántica do Bloque Nacionalista Galego que respalda o proxecto de orzamentos para o ano 2020 impulsará, entre outras accións, o reforzo dos servicios públicos municipais, incrementando as partidas destinadas a dotar de máis personal a departamentos centrais. Falemos de servizos sociais, falemos de urbanismo, falemos de contratación, falemos de seguridade cidadá. O incremento do gasto social, afortalando as políticas de benestar. Entre outros, moitos, dado que polo tempo que temos non se poden citar todos, ampliando o servicio de axuda no fogar cun novo SAF5, ao cal se destinarán 600.000 euros para este novo contrato neste ano 2020. Ampliando as partidas destinadas á emerxencia e á renda social que alcanzarán cuantías superiores aos 2,4 millóns de euros no seu conxunto, ou creando novas prestacións, como o servicio de lavandería a domicilio pensado para persoas maiores de 80 anos con grandes dificultades de mobilidade, dotando na súa fase inicial con 120.000 euros a esta nova prestación e, desde logo, apostando, como xa temos dito e como xa se ten apuntado dentro do Goberno, polos programas de combate da soidade das persoas maiores. Unha política de carácter transversal, unha política de benestar, fortalecendo os programas de entidades que traballan en cooperación co Concello neste ámbito tan relevante. Tamén a posta en marcha dun plan de inclusión social que conta cunha partida específica vinculando a inclusión a itinerarios. Tamén o incremento da dotación dos campamentos, asegurando a existencia de persoas coidadoras para atender a nenas e nenos que teñen necesidades especiais. Potenciando o servicio de canguraxe, incrementando recursos e mellorando as prestacións. Pero tamén establecendo a gratuidade das escolas infantís municipais de 0 a 3 anos, por o cal se destinan 473.000 euros a maiores do que xa ven destinando o Concello dende fai moitos anos nunha política progresista claramente identificada cas políticas que teñen un sello socialista nesta cidade dende fai moitos anos. Consolidando esos mesmos programas educativos, as bolsas de estudio no estranxeiro e incrementando os recursos destinados ás políticas de igualdade co obxectivo posto en chegar no 2023 ao 1% do orzamento municipal. Non só pensamos no presente, tamén traballamos pensando no futuro e por iso encargaránse os proxectos para dúas posibles novas escolas infantís, unha no ofimático e outra combinada cun centro de día entre os Maños e Bioño. Destinaránse máis de 800.000 euros ao financiamento de obras en colexios e escolas infantís para impulsar en 2020, con carácter plurianual, intervencións pendentes no CEI, María Pita, no Raquel Camacho, no Sanjurjo de Carricarte, no San Francisco Javier ou na Escola Infantil Municipal Os Cativos, entre outros centros. Moitas destas actuacións deberían ser asumidas pola Xunta de Galicia, que lamentablemente dende fai anos fai desación de funcións no seu plano competencial e ten discriminada a cidade da Coruña no mantemento e mellora dos centros educativos. Tamén incrementando a partida de investimentos, que sube nun 13% e que permitirá en toda a área de infraestructuras numerosas actuacións que se estenderán a diferentes barrios da cidade e que permitirán contribuir ao desenvolvemento económico e ao equilibrio territorial da mesma. Tamén apostamos por garantir
o compromiso coa dinamización económica e a xeración de emprego, impulsando o Consello Económico Social e un plan de desenvolvemento económico para a Coruña e a súa área metropolitana, pero tamén dinamizando o comercio cun plan específico ou facendo unha avaliación futura sobre unha posible bolsa relativa aos baixos comerciais en réxime de aluguer. Sen dúbida, o reforzo ás políticas orientadas ao dereito á vivenda cobran especial significación cunha partida de 450.000 euros destinada á bolsa de vivenda en aluguer e tamén aquelas que son dirixidas ao impulso á rehabilitación de vivenda, como puideron coñecer os coruñeses e coruñesas xa nestes días. Novas convocatorias destinadas con fondos municipais a áreas de rehabilitación integral e áreas de regeneración e renovación urbana. Reservaránse 1,2 e 1,45 millóns de euros respectivamente. A aposta, sen dúbida, polas políticas medioambientais, con especial incidencia na constitución dun operador enerxético municipal que impulse políticas de transición enerxética e tamén o impulso ao plan de acción da Estrategia de Infraestructura Verde. Ambos se impulsarán no ano 2020, ao igual que o reforzo da rede de centros cívicos con diferentes actuacións para manter e mellorar estes equipamentos singulares e que forman parte xa da tradición das políticas que o Partido Socialista ten implementado nos últimos 30 anos nesta cidade. Tamén se fará un plan integral de accesibilidade para o cal hai unha partida específica e se abordará toda a reforma global do mapa de liñas de autobús, tal e como ten adiantado a nosa alcaldesa xa en diferentes ocasións. Executaránse diferentes actuacións en materia de carril bici, actuacións proxectadas, continuando ca rede ciclable, reforzando Bici Coruña coa introducción da bici eléctrica e a instalación de 27 novas estacións, seguindo sempre criterios de equilibrio territorial, dando cobertura a todos os barrios. Nesta primeira intervención, quero rematar por destacar a aposta pola humanización, por unha cidade camiñable, con deseño de vías, de prazas, de parques e de rotondas, de maneira que se acurten os camiños e se minimicen os rodeos. Traballaremos por unha cidade accesible, camiñable, con un compromiso claro dun cambio de modelo en torno á mobilidade. Señora alcaldesa, señores concelleiros e concelleiras, este proxecto de orzamento responde claramente a unha formación, a unha formulación netamente progresista, de firme compromiso coas necesidades da cidade. E esta maioría que hoxe dá pé a este orzamento non son 260 millóns de euros como unha cifra. Detrás dunha cifra hai moito traballo, hai moito diálogo, hai moitas persoas que queren facer posible que a Coruña poida ter uns orzamentos municipais acordes cos tempos, cas demandas e coas necesidades que ten a cidade. Executalos será o reto. O primeiro paso é este, que é presentarlle ao Pleno da Corporación unha proposta onde a inmensa maioría tivo a oportunidade de participar e participou. E a todos aqueles que cooperaron e colaboraron, agradecerlle a súa colaboración e pedirlle o seu apoio. E aos que non o fixeron, pedirlle, cando menos, que non entorpezcan a pronta entrada en vigor dun orzamento. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Turno para o Grupo Ciudadanos, señora Martínez. Moi bons días a todos. Quixera empezar a miña intervención dando as grazas a todos os veciños e os nosos afiliados que nos axudan no traballo do Grupo Municipal. Tamén ao señor Laje, como representante do Goberno para a negociación dos presupostos, polo seu bo talante e a súa boa disposición dende o principio para co Grupo Mixto Ciudadanos, que María, que está conformado por unha soa concelleira, contou en todo momento con nós, tendo en conta as nosas aportacións feitas, aportacións como desde que chegamos aquí feitas con carácter constructivo e con intención de sumar para facer desta cidade unha cidade mellor para todos, deixando de lado intereses partidistas para centrarnos no realmente importante, nos cidadáns, nos coruñeses. Porque unha cidade como a Coruña, unha cidade que leva paralizada moito tempo, non se pode permitir seguir cos investimentos comprometidos, deixando tocada a economía da cidade, ou coas entidades asociativas da Coruña pendentes duns presupostos
que levan 4 anos en aprobarse no seu tempo, con todo o que iso implica, e tendo en conta a labor de servizo público que realizan, que chegan moitas veces onde non pode chegar o Concello, polo que creemos que debemos ter máis respeto cara a elas e coidalas como se merecen. O que pediríamos, intentando aprender de erros pasados, é que os seguintes presupostos empecen a negociarse con tempo suficiente para non andar ás presas, como nestes últimos anos este incluído. E así, con tempo, poder facer aportacións que consideremos positivas para a cidade. Nestes primeiros presupostos nos que participamos, aínda que o Goberno nos deixou para o final, podemos facer deles uns presupostos un pouquiño máis laranxas e incluir máis dunha decea de propostas concretas de cidade. Entre elas, por exemplo, vaise redactar un proxecto para unha senda peatonal polo borde litoral desa playa de Matadero hasta a Torre de Hércules, poñendo así en valor un dos espazos máis fermosos da cidade. Vaise redactar outro proxecto para o peche dos baixos do Millennium. Ría do Burgo, mentre segue a inacción por parte das administracións tanto autonómica como estatal, a vontade e o coraxe dos coruñeses pode axudar e para iso conseguimos a creación dun voluntariado para limpar a Ría do Burgo, por suposto na súa vertente coruñesa. O Concello vai dotar con todo o necesario, con guantes, buzos, sacos, contenedores, transporte ata un punto limpo, seguro de responsabilidade civil e unha campaña de difusión para captar voluntarios. Unido a este punto vai tamén a nosa petición de por fin ao chabolismo na antiga conserveira celta, fonte da maior parte dos elementos contaminantes que caen na ría. Hoxe mesmo lemos na prensa que a basura acumulada volve desbordar o poblado despois de 3 anos sen campaña de limpeza. O que nos encontramos son vertedoiros privados que, ademais de ser un foco de contaminación ambiental, son unha imaxe pésima na que podría ser unha das entradas máis fermosas a unha cidade. Tamén unha partida específica para acondicionar os pasos de peóns con pinturas non escorregadizas, unha partida que vai a maiores do servizo de mantemento, unha partida que xa pedimos nunha moción aprobada por unanimidade na que se acordou analizar e modernizar todos os pasos de cebra existentes na cidade e que, mentres non se levara a cabo esa modernización, pois era necesario actualizar a pintura dos mesmos. Haberá tamén, grazas a Ciudadanos, unha partida para a elaboración dun inventario do patrimonio municipal do suelo. Ante a carencia de espacios deportivos nesta cidade, outra das nosas propostas é unha partida para realizar un estudio das naves industriais vacías ou abandonadas que hai na cidade e como se podería levar a cabo un convenio entre o Concello e os propietarios para rehabilitalas como espazos de usos deportivos mediante cesión por un determinado número de anos. Outro espazo singular na Coruña e pouco aproveitado é o Parque de Bens, un espacio que podería aportar unha atracción turística, ademais de dinamización da zona e un retorno de ingresos económicos para a cidade mediante a instalación dunha tirolina xigante entre o Monte de San Pedro e o Parque de Bens. Conseguir o estudio deste proxecto é outro dos traballos realizados por Ciudadanos incluído nestes presupostos. Outra das nosas propostas é unha partida para desenvolver un plan municipal específico para mellorar a calidade de vida e combatir a soidade non desexada das persoas maiores, partida que xa vai incluída nunha partida específica para un programa para combatir a soidade. Dentro das nosas aportacións está tamén unha partida específica para revisar e pôr en marcha o plan director da Torre de Hércules, que no seu día pedíamos mediante unha moción aprobada por unanimidade. Pedimos tamén unha partida específica anual para a cidade das TIC, que queda pendente do acordo entre a Universidade e o Ministerio. E, por último, pedimos tamén partidas específicas destinadas aos clubs deportivos que soliciten as subvencións por eles mesmos para o fomento de actividades deportivas, non a entidades interpostas ou asociacións que xestionen esas subvencións. Atendendo a esa proposta, o Goberno decidiu destinar 400.000 euros á concurrencia competitiva, podendo solicitar calquera entidade ou club deportivo. Esta solución parecenos axeitada porque, de feito, xa en decembro presentamos unha moción aprobada por unanimidade tamén para elaborar durante este 2020 un plan estratégico de subvencións, pois consideramos que a través de subvencións de libre concurrencia é como se garante a transparencia, é como se garante que todo o mundo concurra con igualdade de oportunidades. E, dende logo, donde non prima esa igualdade é en algún dos convenios asignados na área de deportes. Algúns dos convenios nominativos existentes seguen sendo unha sinal de estar dirixidas a dedo, cun reporto moi desigual e pouco equitativo.
Por exemplo, segue aparecendo no anexo de subvencións unha partida de 200.000 euros, sendo o seu perceptor a Asociación de Fútbol Aficionado da Coruña, e con finalidade de fomento da práctica do fútbol aficionado. Como xa comentamos tamén no pasado pleno de decembro, dita asociación realiza outras funcións como a de asesoramento, xestión administrativa, organización de eventos, pero non accións directas con futbolistas afeccionados. Dita asociación non realiza as funcións para que se destina a finalidade do convenio fomento da práctica do fútbol aficionado. Dita función a realizan os clubes afeccionados da cidade, tanto os que están dentro desa asociación como os que están fora. Ademais, esa asociación limita polos seus estatutos o acceso á mesma para clubes que non teñen equipos en todas as categorías. Curiosamente, na actualidade, a maioría dos equipos que forman parte desa asociación non poderían acceder á FAC por encontrarse nesa mesma situación. E a todo isto engádense dous problemas de transparencia e posible conflicto de intereses. Por unha parte, a representación para os trámites administrativos da entidade a ostenta, según consta na páxina web da entidade, don Carlos Piñeiro Pereira. Esta persoa realiza funcións no Concello da Coruña como asesor da Concellería de Deportes. E, por outra parte, tamén segundo consta na páxina web, o presidente dun dos clubs que pertencen á asociación o Sporting Ciudad presidio o propio Concelleiro de Deportes, segundo a páxina web. A nosa proposta que presentamos mediante a emenda que acabo de xustificar é que esa partida de 200.000 euros se repartise entre todos os clubs de fútbol aficionado da cidade, que son os que realmente realizan a función de fomento da práctica do fútbol aficionado e que se faga seguindo o criterio de número de equipos e número de licencias que teñen os distintos clubes da cidade. Como xa coñecíamos e explica o señor interventor no seu informe que nos envía esta mañá, debería de ir acompañado dos CIFs e cantidades a repartir entre todos os clubs, tarefa na que insistiremos no período de delegacións. Por outra parte, un dos maiores tropezos cos que nos atopamos no medio desta negociación foi a subida no recibo do IBI, despois de escoitar por parte do Goberno que non habería rebaixas nos impostos, pero tampouco subidas generalizadas. Nós, o Grupo Ciudadanos, que participaba coas súas aportacións nos orzamentos e que sempre exiximos a baixada dos impostos aos cidadáns, non podíamos permitir que esta suba indiscriminada afectase a todo tipo de contribuintes, como así o explicamos tamén no último pleno do ano, solicitando que o Goberno buscase mecanismos para poder axudar a compensar esa suba ás familias con rendas máis baixas, familias numerosas, familias monoparentais e familias con persoas dependentes ao seu cargo. Tiñamos que dar un golpe na mesa e dicir que por aí non pasábamos. Se queren o noso apoio, busquen unha solución e con ese obxectivo claro votamos en contra na comisión. Unha axuda para compensar a subida do recibo do IBI, senón non apoiaríamos esos presupostos. Estábamos dispostos incluso a perder as nosas propostas, pero non podíamos permitir esa suba indiscriminada. Desde a comisión ata o día de hoxe sabemos que tanto o Goberno como os distintos grupos da oposición e nos mesmos estivemos traballando na busca dunha solución e temos que decir e recoñecer que o noso voto en contra deu o seu froito, que cando se queren buscar solucións se atopan. Por exemplo, que o Sistema Especial de Pagos que regula a Ordenanza Xeral de Recaudación establece unha bonificación do 3% para os recibos que se paguen por dito sistema antes do 31 de xaneiro. Ese plazo está pendente de poder ampliarse ata o 31 de marzo para compensar dito 3%. E máis, nos proporemos neste ano que para o 21 esa bonificación poida ser do 5%. Son moitos os cidadáns que descoñecen que poden beneficiarse desta medida, polo que o Concello debe comprometerse e lanzar unha forte campaña institucional para publicitar este sistema e que non quede ninguén sen poder acceder a esa bonificación por descoñecela. E, ademais, como propuxemos nun pleno anterior, a creación dunha mesa de traballo que vostedes aprobaron con moita gana para o estudio das ordenanzas fiscais que permitirá durante este ano estudiar as posibles bonificacións que se poidan aplicar no recibo do IBI no 21 e, ademais, analizar o conxunto de impostos directos e indirectos para que, dunha maneira progresiva, se poidan baixar os impostos ás familias. Continúo despois na seguinte quenda. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Obrigado, señora alcaldesa. En primeiro lugar, quero saudar os membros da corporación, os traballadores municipais e o público que sigue o desenvolvemento deste pleno. E anticipo que o BNG vai votar a favor polas razóns que xa expresamos o pasado 23 de decembro cando asinamos o acordo co Grupo Municipal do PSOE e o Grupo Municipal da Marea Atlántica. Como dixemos naquela comparecencia, os orzamentos son unha ferramenta fundamental
Nos orzamentos plásmanse as prioridades das políticas públicas a hora de atender as demandas e necesidades sociais. Por iso, dende o noso punto de vista, a Coruña non se podía permitir o luxo de seguir funcionando cuns orzamentos prorrogados. E por iso, dende o inicio do mandato, unha das nosas prioridades foi contribuir a dotar a cidade duns novos orzamentos. Nun contexto de desaceleración económica, nunha cidade na que sigue habendo 16.500 persoas paradas e que está a sufrir un proceso de desindustrialización, os orzamentos son a principal ferramenta que ten o Concello para dinamizar a economía e xerar emprego. Para facelo posíbel, neste proxecto contémplanse, entre outras medidas, a elaboración dun plan de desenvolvemento e industrialización para a Coruña e a súa área metropolitana, un plan de dinamización do comercio, o inicio dos estudos para a creación dunha bolsa de baixos comerciais en réxime de aluguer, pero, ademais, son uns orzamentos expansivos, con un crecemento importante do investimento, un 13% máis que nos orzamentos de 2019. Para o BNG, outro eixo fundamental son as políticas sociais. Recentemente coñecíamos os datos da enquisa xeral a fogares realizada polo Instituto Galego de Estatística. Entre 2007 e 2018 duplicouse a porcentaxe de coruñeses e coruñesas, porque, por desgraza, a exclusión moitas veces ten rostro femenino, duplicouse a porcentaxe de persoas en risco de pobreza na nosa cidade. No 30% dos fogares todos os ingresos proceden de prestacións sociais e no 41% dos fogares as prestacións achegan máis do 50% dos ingresos. Son datos que falan ás claras de como as políticas austericidas incrementaron as desigualdades e falan ás claras de como, para os sectores máis vulneráveis, as consecuencias da crise distan moito de estar superadas. Para combater esta situación, tamén se contempla neste proxecto un crecemento importante do gasto social, que ascende a máis de 87 millóns de euros, perto dun 20% máis que no orzamento vixente. Mellórase a dotación para a renda social municipal e as axudas de emerxencia, refórzanse os programas destinados a favorecer a inclusión, o mesmo acontece coas políticas de igualdade, cos programas de axuda a conciliación e con outras partidas de marcado carácter social. Do mesmo xeito que se incrementan os recursos destinados aos convenios coas entidades do terceiro sector, entidades moitas delas que fan un labor social insustituíbel, chegando a onde non é capaz de chegar a Administración. A política de vivenda tamén debe de concebirse como unha política social. Nese sentido, neste proxecto plásmanse, entre outras medidas, a posta en marcha dun programa de bolsa de vivendas en aluguer e un incremento de recursos destinados a impulsar a rehabilitación. Tamén hai unha aposta decidida pola regeneración urbana, un compromiso coa sustentabilidade e a loita contra o cambio climático, medidas para ir avanzando cara a outro modelo de mobilidade e un compromiso coa lingua e a cultura galega. Estas son as razóns fundamentais que explican o noso voto favorável. Se o BNG fose a forza política que liderase o Concello, o resultado posiblemente fose distinto. De feito, discrepamos con algúns aspectos referidos ao cadro de persoal, mas estamos de acordo coa orientación xeral do proxecto. E nestes orzamentos teñen reflexo a maioría das propostas que puxemos sobre a mesa no proceso de negociación. Pero non quero deixar de referirme a algunhas cuestións que suscitaron polémica nas últimas semanas. A primeira, a modificación das bases de execución restando competencias ao Pleno. Non estamos de acordo, como tampouco o estábamos no pasado cando se intentou facer o mesmo. Mais o certo é que esta modificación foi correxida en comisión e o Pleno mantén as competencias que tiña atribuídas. En segundo lugar, segundo elemento de polémica, as advertencias do interventor sobre un exceso de optimismo nalgunhas previsións de ingresos. Respetamos moitísimo o papel do interventor e esas advertencias deben servir para extremar o rigor na execución destes orzamentos. Pero o propio proxecto de orzamentos reflite a realidade dun Concello solvente, saneado económicamente
e, dende o noso punto de vista, o equilibrio financiero do Concello en absoluto está en risco polo feito de que neste proxecto se contemple un maior esforzo investidor. Terceiro elemento de polémica, o que algúns chaman catastrazo. E quero dicir neste sentido, con moita claridade, que a suba do IBI non foi tratada nas reunións que tivemos co grupo de goberno, nin forma parte do acordo co que chegamos tanto co Grupo Socialista como co Grupo da Marea Atlántica. Pero non pode chamarse catastrazo a unha suba do 3% por mor dunha actualización duns valores catastrais que non se actualizaban dende 1997. Hai máis de 22 anos. E moito menos compre falar dunha actualización como unha suba lineal que afecta a todos por igual, porque unha suba porcentual nunca pode ser unha suba lineal. Non é o mesmo o 3% de 100 que o 3% de 1000. Por tanto, canto maior sexe o valor catastral dunha propiedade, maior será o que hai que pagar a maiores. Porque o IBI, quero lembrar, señoras concelleiras e señores concelleiros, é un imposto á propiedade. Grava o valor dunha propiedade inmobiliaria. Até o punto de que a sexta parte do que recada o Concello por este concepto corresponde ao pago do IBI de só 50 titulares. Se queremos uns orzamentos expansivos, afortalar as políticas sociais, mellorar os servicios municipais, hai que operar tamén sobre os ingresos. Iso sí, o reparto da carga fiscal ten que ser xusto. Nese sentido, apoiamos que nas modificacións das ordenanzas fiscais se introducisen criterios de xustiza social. Do mesmo xeito que nos acordos que acompañan estes orzamentos está contemplado, como propuxo o BNG, que o pago do IBI das vivendas en réxime de aluguer ofertadas polo Concello non se repercuta na persoa que vive nesa vivenda, senón que asuma o titular. E, por suposto, estamos de acordo en estudar todas as medidas para que a carga fiscal teña un reparto máis xusto. E quero referirme, finalmente, a algúns conflitos froito, chamémoslle, de desconfianzas ou de disputas polo protagonismo. E permítanme que neste punto me deteña un momento. O BNG negociou os orzamentos con total e absoluta discreción, sen fotos nin comunicados, sen estar obsesionados pola escenificación, porque o que máis nos preocupaba era procurar un acordo que fose bo para a cidade. Chegamos a un acordo a 3 e vinculámonos lealmente a ese acordo a 3. Agora ben, se alguén pretende presentarnos como convidados de pedra, entón, por suposto, con toda humildade, pero tamén con todo orgullo, poñemos en valor a nosa contribución. E quero dicir tamén con humildade e con orgullo que somos conscientes do noso peso numérico nesta corporación. Somos só unha concelleira e un concelleiro. Pero máis aló do noso peso numérico, tomámonos moi en serio a nosa función e intentamos contribuir ao progreso desta cidade e ao benestar dos seus cidadáns. O noso peso numérico no Congreso é aínda máis pequeno, un deputado de 350. Pero creo que a cidadanía galega pudo constatar estes días que a utilidade dunha forza política non se mide só en número de escanos. E isto enlaza, señoras concelleiras e señores concelleiros, cunha última reflexión. Esta semana, por fin, investiuse presidente. Haberá un novo goberno do Estado. Investiuse presidente despois de que se tivesen que repetir as eleccións xerais, entre outras cousas, por mor das desconfianzas e disputas polo protagonismo dos partidos que estaban chamados a entenderse. Algo que no conxunto do Estado beneficiou sobre todo a ultradereita. Non nos gustaría, dende logo, que na Coruña pasase o mesmo. Investiuse presidente e haberá un novo goberno tras un tenso debate no que algúns cuestionaron a propia legitimidade dunha investidura decidida democráticamente pola representación lexítima dos cidadáns. Chegaron a apelar ao rei como se estivese por riba da vontade democrática expresada
polos cidadáns a través dos seus representantes. Algúns incluso apelaron ao exército ou alentaron un tamallazo e mesmo chegaron a utilizar a xunta electoral para intentar alterar o escenario político e dinamitar a investidura. Por que lembro todo isto, señoras concelleiras e señores concelleiros? Porque os tempos, dende o punto de vista do BNG, non están para parvadas. Os tempos non están para parvadas. A capacidade de chegar a acordos entre diferentes é algo sempre positivo. Pero nos tempos que corren, iso non só é necesario, senón que tamén é imprescindível. Polas razóns de banditas, o BNG vai votar a favor deste proxecto de orzamentos. Moitas grazas, obrigado. Moito obrigada, señor Jorquera. Turno para a Marea Atlántica, señora García. Moi bons días a todas as persoas que van seguindo esta sesión plenaria, tanto dende o Concello como dende o streaming. O Pleno somete hoxe a aprobación inicial o proxecto de orzamentos municipais para 2020, unha das decisións máis trascendentes das que cabe tomar neste seo da corporación. Trascendente, en primeiro lugar, porque é a que outorga ou arrebata plenas capacidades ao Concello para desenvolver o seu labor na prestación de servizos á cidadanía, na execución de investimentos ou no apoio ás entidades que traballan polo interese xeral. E viceversa. Tumbar uns orzamentos reduce en moitos millóns de euros os fondos dispoñibles para políticas e xestión pública. Imposibilita abordar demandas cidadás, ás veces urxentes, e cercena a colaboración con asociacións que precisamente existen para suplir, en moitos casos, o baleiro que deixan as administracións. Hai que ter moi boas razóns e moi bons argumentos para tomar unha decisión deste tipo, priorizando, en todo caso, sempre o beneficio da cidade fronte aos intereses de partido. Houbo situacións no pasado, señor Laje, nas que os orzamentos foron rexeitados sen mediar ningún tipo de proposta alternativa, co único obxectivo de dificultar a acción dun goberno de cor diferente. Sen ideas, sen propostas, sen argumentos. Opiábase daquela que quen paga realmente a factura final é a veciñanza, as veciñas e os veciños da Coruña. Iso non vai ocorrer hoxe. A Marea Atlántica é chave para a aprobación dunhas contas progresistas e, entendendo ese papel clave, destinaremos os nosos esforzos a seguir abrindo portas, as do benestar da maioría. Os orzamentos son tamén trascendentes por ser un posicionamento político dunha administración, por pasar das palabras aos feitos, por materializar prioridades de actuación. Os orzamentos tamén reflicten o modelo de cidade e o cumprimento, ou falta de cumprimento, de tantas e tantas promesas que se formulan na euforia electoral e que en demasiadas ocasións caen no esquecemento. Pero, ademais, permítame reflexionar así. Estes orzamentos que hoxe se someten a aprobación de pleno teñen un significado que trascende o eido local, pois evidencian un novo acordo, un máis, entre forzas progresistas para gobernar dende a defensa dos dereitos e das liberdades. Un acordo que se iniciou coa investidura do novo goberno e o pacto á coruñesa e que continúa avanzando para implementar políticas de progreso. Señoras e señores do Partido Popular, pasen o recado e prepárense para un cambio de época. A Marea Atlántica vai votar a favor desta aprobación inicial dos orzamentos porque benefician a Coruña, porque responden á necesidade de ampliar a protección social, de abordar a rexeneración urbana, de loitar contra a crise climática, de distribuir os recursos de maneira xusta no territorio. Votaremos a favor, por último, porque o orzamento que hoxe se presenta bebe de maneira evidente do traballo realizado nos últimos anos, dando luz verde, por fin, a toda unha serie de proxectos en lista de agarda á espera da aprobación duns orzamentos. Agradezo ao voceiro socialista, ao señor Laje, a descripción detallada do orzamento que me aforra enumerar moitas das medidas que propuxemos e se recollen en 5 eixos: o benestar de proximidade e a igualdade, a loita contra a emerxencia climática, a mellora da mobilidade e o transporte, o dereito á vivenda e, para nós, moi importante tamén, a distribución territorial xusta de recursos entre os diferentes barrios.
A Marea Atlántica chegou para poñer as persoas no centro da política. Efectivamente, é unha cuestión de prioridades. Fronte ao modelo das luces de Nadal que deslumbra tan Nova York, a Coruña é líder en investimento social para mellorar a vida da xente. Non o digo eu, di o Ministerio de Facenda. E segundo os acordos asinados, seguirá o sendo nos vindeiros anos. Prestamos atención á educación pública, entendendo que o sostén básico dunha sociedade igualitaria que recibe case 1 millón de euros dando un pulo á gratuidade nas escolas infantís de 0 a 3 anos. E prosiguen as obras en centros públicos ante a inoperancia da Xunta de Galicia, que siga a mirar para outro lado, sen cumplir sequera a súa parte do trato. Proxéctanse dúas novas escolas infantís e se concede tamén unha importancia fundamental á dependencia de persoas de idade e de persoas en situación de dependencia coa contratación dun novo servicio, o quinto xa, de asistencia e axuda no fogar. Seguimos apostando pola eliminación do copagamento, que nos parece injusto e que, desgraciadamente, non atopou lugar nestes orzamentos e agardamos que se corrixa nos vindeiros exercicios. Se incrementan os fondos para a renda social municipal e as axudas de emerxencia social para evitar os casos de impagamento que, desgraciadamente, señora Neira, seguimos sufrindo, malia que o avisamos a tempo, e se incrementa tamén de maneira decidida e progresiva ata final de mandato os fondos para políticas feministas e de igualdade de xénero ata constituir un 1% do orzamento municipal en 2023. Se proxecta a Casa da Muller, a Casa Marcela e Elisa, se reforza o Centro de Orientación Familiar, o Servicio de Canguraxe, a Unidade de Atención ás Migracións, o Observatorio de Xénero e a Escola de Empoderamento Feminista. Eu non sei se deslumbramos ata Nova York, pero a Coruña non só é líder en investimento social, tamén é líder en protección medioambiental. E non o digo eu, o di o Consello de Contas no seu informe sobre as actuacións municipais en medio ambiente dos anos 2017 e 2018. En esa estela queremos continuar. O acordo político recolle a constitución dunha empresa municipal de enerxía que se vaya desvinculando do oligopolio das eléctricas para operar con criterios de xustiza social e xustiza ambiental, apostando decididamente polas renovables. Se elaborará o mapa das enerxías renovables tamén para ver como Coruña é capaz de xerar a súa propia enerxía eléctrica. A Oficina da Enerxía atenderá as demandas da cidadanía e nos parece moi importante tamén impulsar un plan de formación ocupacional que impulse o sector neste eido. A loita contra o cambio climático ten tamén que ver coa vegetación e as zonas verdes. Se culmina o plan de infraestructura verde, se impulsa o cinturón verde da Coruña cos bosques dos Rosales e dos Feáns, se abordan diferentes proxectos como San Carlos e Río de Quintas e, tamén moi importante, demanda cidadá, se instauran novas hortas en Monte Alto, Palavea e Agra do Orzán. A mobilidade tamén contribúe a frear o cambio climático, a mobilidade sostible e tamén a mellorar a calidade de vida da cidadanía. A reforma das liñas de bus, xa se falou en varias ocasións aquí, non me estendo máis. A rebaixa das tarifas para determinadas bonificacións e, sobre todo, a ampliación do carril bici, da rede de Bici Coruña, introdución de bicicletas eléctricas e a mellora da accesibilidade pionil. O dereito á vivenda desenvólvese ao longo de 3 eixos básicos: a construción de vivenda pública, o impulso á rehabilitación e a atención a colectivos vulnerables a través da Bolsa de Aluguer de Musa e do Plan de Hábitat Digno. Aquí me gustaría facer unha parada e contestarlle á concelleira de Ciudadanos. Sorpréndeme non só a falta de coñecemento, descoñecendo medidas que xa se levaron a cabo nos últimos anos, tanto relativas ao realoxo de familias que vivían na conserveira, concretamente 71 persoas, como plans profundos de xestión de residuos, que creo que xa puxeron unha mellora importante no espacio. A rexeneración da ría, insisto que lle corresponde á Dirección Xeral de Costas. Pero me sorprende aínda máis que o que lle preocupe realmente de que haxa toda unha serie de familias vivindo en condicións de infravivenda é realmente a imaxe que se dá dende a Coruña e a imaxe de contaminación cando hai persoas con nenos que realmente están vivindo nunhas condicións que deixan muitísimo que desexar. Para iso se creou o equipo do Hábitat, está favorecendo os realoxos, está abordando cuestións que teñen que ver coa formación, o acompañamento, a inclusión, a resolución de conflitos e insisto en que hai xa 71 persoas realoxadas dende a zona do asentamento da Pasaxe.
Parecenos importante tamén, continúo, resaltar a distribución territorial dos investimentos polos barrios. Me gustaría lembrar que Durmideiras, Monte Alto, As Atochas, a Cidade Vella, a Pescadería, o Orzán, o Ensanche, a Praza de Pontevedra, o Parque de Santa Margarita, o Paseo das Pontes, a Cidade Escolar, a Tolerancia, Lavañou, as vivendas de María Pita, os Rosais, a Agra do Orzán, o Ventarrillo e a Silva, a Sagrada Familia, os Mallos, Catro Camiños, San Pedro e Mezonzo, o Castrillón, Eirís, o Parque Ofimático, Mato Grande, Barrio das Flores, Monelos, Elviña, Novo Mesoiro, Oza, a Gaiteira, os Castros, Palavea, a Zapateira, Bens, o Campanario, Feáns, Nostián, Mesoiro Vello, San Pedro de Bisma e San Vicente de Elviña atoparon sitio nos seus orzamentos municipais a través de máis de 110 intervencións con nomes e apelidos. Todos estes lugares reciben atención traendo xustiza redistributiva á cidade tras décadas nas que se primou o centro sobre a periferia. Aledámonos que tanto o Bloque Nacionalista Galego como o PSOE se sumaran a este criterio de reparto dos investimentos no territorio. As grandes liñas programáticas incorpóranse outras medidas no eidos cultural, deportivo, de fomento do emprego e de participación cidadá, mantéñense os 2,5 millóns dos orzamentos participativos, impúlsase o software libre, aténdese a demandas de deportes minoritarios, introdúcense o reparto de axuda aos clubes deportivos por concorrencia competitiva, créase o Observatorio do Emprego, se impulsa a acción do Concello na cidade das TIC como polo de innovación tecnolóxica, tamén pero ben integrada nos barrios. Se impulsa unha ordenanza de mercados, se abordan as bases de acción exterior da Coruña para que a Coruña teña interlocución internacional no mundo e se avanza na axenda urbana en base aos Obxectivos de Desenvolvemento Sostible das Nacións Unidas. Hai tamén liñas de axuda no eido cultural por concorrencia competitiva e se aposta por unha dirección artística para o Festival Noroeste. A memoria histórica recibe tamén a atención que merece con un orzamento que se pretende ampliar progresivamente ata o final de mandato en vista dos auxes dos movementos de ultradereita que quedan de manifesto de maneira moi clara nos últimos días e que fan necesario lembrar de onde vimos e a onde vamos. Por esta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Polo Partido Popular, señora Gallego. Muchas gracias. Buenos días a todos. Traen hoy, 9 de enero, a pleno extraordinario, la aprobación inicial de un presupuesto municipal que tendría que haber entrado en vigor el pasado 1 de enero. Así, nuestra ciudad empieza 2020 con un presupuesto municipal de 2018 prorrogado por segundo año consecutivo, hecho que se agrava si tenemos en cuenta que tenemos un presupuesto estatal de 2018 prorrogado también por segundo año consecutivo, al contrario que Galicia, que cuenta con un presupuesto aprobado en diciembre gracias a que la Xunta de Galicia sí ha hecho sus deberes. Pero volvamos a este presupuesto, ese cuyo primer papel nos fue entregado a la misma Junta de Gobierno extraordinaria y urgente que aprobó el proyecto de las cuentas para la ciudad el 30 de diciembre. Hasta ese momento ni un folio. Eso es lo que llama usted ese Gobierno de transparencia y diálogo, que no es otra cosa que aplicar un cordón sanitario alrededor del Partido Popular. Señor Laje, yo no sé si le contaron, cuando usted estaba en Noia, que aquí los socialistas pedían documentación para presentar aportaciones a los presupuestos y a todo. Lo mismo que pedimos nosotros y que ahora le extraña tanto. Pero bueno, visto lo visto, entendemos que haya mantenido el presupuesto oculto, teniendo en cuenta las escasas bondades que contiene. Prueba de ello está en que, lejos de mejorar la vida de los coruñeses con una rebaja del IBI, como nosotros pedíamos, lo aumentan un 3%, una subida que no anunciaron a bombo y platillo, como es costumbre en este Gobierno al que tanto le gusta la propaganda y las fotos. Y no solo ocultaron el catastrazo, sino que también ocultaron el cambio de las bases de ejecución para restar competencias al Pleno. Dicen que fue un error, pero estaba recogido en el informe del interventor de 27 de diciembre. Aprobaron el presupuesto en Junta sin leer ese informe. Un cambio de bases de ejecución sobre las transferencias que la Marea, por cierto, considera ahora un escándalo, pero que en 2016 ya intentaron hacer ellos. Y fue el Partido Popular, señor Jorquera, a través de una enmienda quien lo impidió. Lo que entonces decía la Marea, que era atar de pies y manos al Gobierno municipal, ahora es hurtar competencias al Pleno. Exactamente que lo que le dijimos a ustedes en 2016. Y salieron con este panfleto, que sigue publicado en su web,
¿qué rayo pasa cos orzamentos?, dicen. Y a ver cómo justifican ahora, señor Martínez. Fíjese, señor Laje, cuánto se fían de ustedes, que ya fueron directamente al grano a buscar, sabiendo o sospechando de que va a haber algún engaño. Van a tener que firmar un pacto de lealtad, como el señor Sánchez con el señor Iglesias, porque aquí no se fía nadie de nadie, por mucho que hablen de este Gobierno de progreso. Volviendo al catastrazo, suben el IBI un 3% a todos los coruñeses, 10 euros más de media por vivienda, también a los parados, mileuristas y pensionistas incluidos, y a los pequeños comerciantes y emprendedores, señor Jorquera, que también son propietarios. Cuando toca bajarlo un 10% desde 2015, 36 euros de media por vivienda, que es lo que tendrían que haber hecho. Ese es su presupuesto para dinamizar la economía, el mayor de la historia, a costa de acribillar a impuestos a los coruñeses. El recibo medio del IBI ascenderá a 367 euros por inmueble, la cifra más alta de las ciudades gallegas. ¿Por qué el PSOE pidió en el Pleno en 2016 una bajada del IBI para todos los coruñeses y ahora no lo baja, sino que lo sube? Por cierto, para los que están en contra de las bajadas lineales del IBI, recordar que qué hizo el BNG en Pontevedra en 2016 y el PSOE en Ferrol, Santiago y Lugo en 2016, bajar el IBI un 9,1% a todos los pontevedreses, bajarlo un 4,5% a ferrolanos, bajarlo un 5,5% a santiagueses y bajarlo un 7% a todos los lucenses, a todos linealmente. ¿Por qué PSOE y BNG castigan a los coruñeses y premian a ferrolanos, santiagueses, lucenses y pontevedreses? Y sí, señora Rey, sube el 3%. Lo digo porque al término del pleno extraordinario del pasado día 30 de diciembre, cito textualmente sus palabras, a señora Gallego foi concelleira de Facenda e é moi fácil en la Mare facer demagoxia con este tipo de cuestión. Non se trata de ningún catastrazo ni de ninguna suba do 3% que o PP explique de onde saca esa cifra. Señora Rey, no me diga que el señor Laje le ocultó la subida del IBI y no se enteró hasta el pleno de ese día, porque me extraña. Dijo en otro pleno a los concejales del PP que habla muy clarito, de forma que hasta los niños de primaria la entienden. Yo hoy podría decirle que le explico el catastrazo y la subida del 3% del IBI para todos los coruñeses, que lo entenderían hasta los niños de primaria, pero no voy a decirlo porque no me gustaría faltarle al respeto. Solo tendrá que mirar su recibo del IBI cuando le llegue el de este año. Vayamos ahora a una de sus grandes promesas de campaña, después de anunciarla a nosotros, por supuesto. Prometió que su primera medida cuando gobernase iba a ser un plan de choque de limpieza. La realidad es que su primera decisión fue solicitar una revisión del valor catastral de todas las viviendas para subir el IBI, al mismo tiempo que pagaban el sobrecoste de 1 millón de la cubierta del estadio. Del plan de choque no se sabe nada, como tampoco de todo lo que prometió en campaña, más allá de los titulares en la prensa. 2020 nos trae catastrazo, nos trae más subidas de impuestos y lo recoge en sus propios papeles. Un documento que ustedes tienen nos entregaron, estimación, previsiones iniciales de ingreso, hacen una comparativa entre lo que prevén recaudar este año con la previsión de 2020. Nos encontramos con el conocido 3% del IBI urbano, 1,77% recaudación del impuesto de circulación, 3,38 la plusvalía, 1,25 la tasa de recogida de basura, 21,82 uso de instalaciones deportivas municipales, 90% la tasa de servicios culturales y educativos, en fin. 2020, año del catastrazo y del impuestazo. No hay nada más progresista que subir los impuestos, señor Laje. También llega el inflado artificial de muchas partidas de ingresos, como ha dicho el interventor en su informe. Es el presupuesto del catastrazo, del impuestazo y del multazo, porque las multas de tráfico prevén que suban un 7,25%, 6,9 millones de euros de multas, cuando la doble fila sigue en barra libre por todos los barrios. Han inflado la previsión de ingresos para presumir del presupuesto más alto de la historia. ¿Cuál es la realidad? Los datos del paro dicen que A Coruña es la única ciudad gallega donde subió el número de parados totales en 2019 y la única donde subió el paro femenino. El número de licencias concedidas en sus 6 primeros meses es igual e incluso ligeramente inferior al número que concedió La Marea en sus 6 primeros meses, y les aseguro que eran pocas. Que todos los meses desde que han llegado han empeorado el periodo medio de pago a proveedores, incluso el de La Marea.
Presumen del presupuesto más alto, 260 millones de euros. Eso hizo Losada en 2011, inflando hasta 256,7 millones, porque incluyó los 40 millones de las cuotas del ofimático, ¿se acuerdan? Cuando había firmado el contrato en la jornada de reflexión de las elecciones municipales, que luego fue anulado por los juzgados. Ustedes lo inflan vía impuestos. En 2015, último presupuesto del Gobierno del Partido Popular, el presupuesto llegó a 252 millones. Si comparamos ambos documentos, nos encontramos con que en 2020 suben los impuestos directos un 9% respecto a 2015. Suben el IBI un 4%. Suben un 65% la plusvalía municipal. Sube la tasa de basuras un 36% y las multas de tráfico un 38%. Y mire que se quejaban. Con 8 millones más de presupuesto total, nos encontramos que en 2020, respecto a 2015, bajan las inversiones un 32%. Y todos estamos de acuerdo en que se incremente el gasto social, no tenga duda, pero tienen presupuesto de sobra para incrementar el gasto social y también las inversiones, porque si no, ¿para qué el catastrazo, el impuestazo y el multazo? ¿Por qué sube el presupuesto 13,2 millones de euros? ¿Saben en qué más se diferencian 2015 y 2020, además de impuestos en inversiones? En que en 2015 los trabajadores de bibliotecas trabajaban para una empresa con contrato, los de limpieza viaria trabajaban para una empresa con contrato, los de recogida de basura trabajaban para una empresa con contrato, los trabajadores de Nostián trabajaban para una empresa con contrato, los trabajadores de las escuelas deportivas trabajaban para una empresa con contrato, los trabajadores de los buses urbanos trabajaban para una empresa con contrato. Esta es una gran diferencia. Ahora casi hay más trabajadores, seguro que hay más, que trabajan para empresas concesionarias sin contrato que con él. Y tan contentos, 17 meses de media para licitar. Y los corresponsables de todo esto son sus socios prioritarios de gobierno. Más cosas del presupuesto de 2020. ¿Dónde está la partida de la ciudad de las TIC? Se quejaban de que la Xunta no lo había presupuestado. Pues aquí no aparece. ¿Dónde está la partida para la reforma de Santa Lucía? Solamente hay 800 millones para incorporar del año pasado. El plan de choque de limpieza, no sabemos nada. Plan de revitalización de la ciudad vieja, Pescadería y Orzán, la accesibilidad vertical, la nueva ciudad deportiva, la Escuela del Mar, ni un euro. Para finalizar la urbanización del ofimático, nada. Las escuelas infantiles del ofimático y Os Mallos, no aparece ninguna partida. ¿Dónde está la bajada del bus para jóvenes? En la Xunta, bus gratis para menores de 21 años. La inversión más importante que recoge su presupuesto son 3 vehículos para bomberos financiados con contribuciones especiales. El resto, lo mismo que ha anunciado la Marea 20 veces y que paralizaron durante 4 años. Venimos de 4 años de Marea, donde el presupuesto o no se aprobó o se aprobó tarde y se ejecutó mal. Por eso la vida de los coruñeses cambió, pero cambió para peor. De momento comenzamos el año como con la Marea, sin presupuesto aprobado y con un proyecto de presupuesto que deja mucho que desear. Un presupuesto que saldrá adelante con los votos de socialistas, populistas y nacionalistas. Un presupuesto Frankenstein que cruje a los coruñeses con un catastrazo, un impuestazo y un multazo. Nos queda la duda, señora Martínez, porque claro, primero anuncia que va a apoyar el presupuesto, luego en la comisión dice que vota en contra porque es que no se incluye ninguna medida. Ahora le prometen, bueno, usted siga fiándose y haga lo que considere. Yo creo que ha pecado un poco de inocente, las cosas hay que leerlas y luego no llevarse las manos a la cabeza. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Polo Grupo Socialista, señor Lajetuñas. Gracias, señora alcaldesa. Señora Gallego, non farei eu con vostede o que vostede pretende facer con algún concelleiro ou concelleira voceira de algún grupo municipal. Non teño que ser eu quen saia na súa defensa, pero sí na defensa de que a condescendencia coa que se fala dos membros desta corporación eu creo que está de máis. Imagínese se eu comenzara a miña intervención falando, en fin, de outros asuntos que vostede ben coñece que están de actualidade. Non? En calquera caso, creo que a seriedade e o rigor que require falar dos orzamentos vai me permitir que me centre máis niso
e non en reprocharlle pois a súa forma, non vou a decir clasista, que non sei se sería o calificativo axeitado, pero desde logo a súa forma de dirixirse aos membros da corporación. En calquera caso, señora Gallego, este é un orzamento netamente progresista e é un orzamento sobre o que vostede prácticamente non dixo nada. Agora lle farei algunhas consideracións sobre os ingresos previstos, pero vostede, no apartado dos gastos do orzamento, deixou ben claro nunha intervención de 10 minutos que ten moi pouco que aportarlle á cidade e ten moi pouco que aportarlle ás coruñesas e aos coruñeses en termos constructivos. Costaríame a min e a calquera persoa que estuvera escoitando a súa intervención coñecer cales eran as grandes propostas que vostede, en nome do seu grupo, puxo sobre a mesa. E eu creo que é unha boa explicación de por que o Partido Popular, durante os últimos 2 meses, se negou, de algún xeito, a facer públicas as súas propostas. Tiñan moitas propostas. Fíxese que tiñan tantas propostas que non presentaron ningunha soa emenda aos orzamentos. Eu creo que retrata perfectamente a situación de provisionalidade na que se atopan, non hai outra explicación, porque, reitero, o Grupo Municipal do Partido Popular, un grupo respetado, representa a moitos coruñeses e coruñesas e, polo tanto, agardo que en vindeiros anos sexa posible que se incorporen á senda constructiva. Ao día de hoxe, o que podemos constatar é que non presentaron unha soa proposta. Non o digo eu, o di o Rexistro Municipal deste Concello. Nin unha soa emenda. Só agardo que non teñan, poñelle vostede o calificativo que queira, eu por agora me vou aforrar a brillante idea de obstaculizar a posible entrada en vigor do orzamento o 31 deste mes, despois de 15 días, porque sempre lles cabe a posibilidade de presentar alegacións. E o mellor, seguramente, teñan esa tentación, o cal demostraría o desnorte no que están. Digo desnorte porque están confirmando con xestos de afirmación que iso é o camiño que van a emprender. A verdade é que é sorprendente que un grupo do que se espera que poida ser alternativa nun eixo esquerda-dereita o que se dedique á obstaculización. Desde logo, podría entendelo se previamente presentaran emendas. É dicir, cal é a alternativa que presenta o Partido Popular? E despois veñenlle dando leccións aquí a concelleiros e concelleiras do que fan ou do que deixan de facer. Pois a verdade, mire, eu creo que isto non se diferencia tanto nunha cuestión de eixo ideolóxico. Eu creo que a diferencia que hai no pleno desta corporación é entre mirar cara adiante ou mirar cara atrás. Algúns queremos mirar cara adiante, porque se miramos cara atrás, o que lle podo decir é que vemos unha inmensa maioría de anos na que se construíron políticas pensadas para as persoas no centro das políticas, decía a voceira da Marea Atlántica. Efectivamente, non inventou ninguén isto xa se fixo no Concello da Coruña desde fai moitos anos. O fixo o Partido Socialista, cando na Coruña se puso en marcha a rede de centros cívicos, cando se puso en marcha a rede de museos científicos, exemplares e, desde logo, unha xoia da cal sentirnos orgullosos, con políticas que non lles gusta, que se recorden, pero foron políticas dos gobernos socialistas con Francisco Vázquez e Javier Losada, ambos alcaldes do Partido Socialista. Foi con quen se fixo, centrados nas persoas. A política centrada nas persoas. Cantos anos fai que podemos recordar a posta en marcha dos servicios sociais, esos servicios sociais de referencia para todas as cidades de Galicia e de fora de Galicia, mirando á Coruña, ou as alternativas ambientais, ou, por certo, as bolsas de estudio no estranxeiro. Toda unha política en términos de educación dentro do Concello da Coruña. Señora Gallego, pero de que me ven a falar do pasado? A nós nos gusta falar do pasado se fai falta, pero sobre todo nos gusta falar do futuro. E vostedes renunciaron a falar de futuro. Renunciaron tanto que non presentaron unha soa proposta. Non sabemos cal é nin a prioridade número 1, nin a prioridade número 200 do Partido Popular para esta cidade.
Sabemos as críticas que teñen a outros grupos. Sabemos o que non lle gusta da Marea, o que non lle gusta do BNG, sabemos o que non lle gusta do Partido Socialista, por suposto, e incluso o moito que lle molesta que o Grupo Municipal de Ciudadanos faga propostas e se poida chegar a acordos co Goberno. Sabemos todo iso. O único que non sabemos cales son as propostas do Partido Popular para a cidade da Coruña. Bueno, eu creo que iso retrata perfectamente en que punto están. Ven a falar de aprobar orzamentos. Estamos a 9 de xaneiro. Nun concello onde o Goberno Municipal ten 20 concelleiros de 27, como o Concello de Vigo, se aprobou o orzamento municipal o día 23 de decembro. Pero nunha cidade, na terceira cidade en poboación de Galicia, a única cidade na que goberna o Partido Popular, no mandato 2015-2019, ao que vostede é moi aficionada a falar del, única cidade na que goberna o Partido Popular con maioría absoluta, foron incapaces de aprobar un só orzamento. A quen lle ven a dar leccións vostede, señora Gallego? En nome de quen? En nome do Partido Popular. Creo que a veces é un pouco máis prudente ser algo máis humilde. Quen decideu que cambiara o imposto de bens inmobles non foi o Goberno municipal nin de Francisco Vázquez, nin de Javier Losada, nin do Partido Socialista. Foi o Goberno de Mariano Rajoy e o Goberno de Cristóbal Montoro. Eu non sei se vostede o recorda. Os resto dos cidadáns o recordan perfectamente. Que vostede, que é unha profesional da administración competente e recoñecida, sea capaz de falar de catastrazo, a verdade é que dá un pouco de pena. E eu digo sinceramente, porque falar de catastrazo cando foi en abril do ano 96, cando se expuxo a ponencia de valores catastrais da cidade da Coruña, abril do ano 96, é dicir, fai 23 anos, publicado no Boletín Oficial da Provincia, se quere, podo darlle copia, a verdade é que un pouco, en fin, non é que sea demagóxico, é que non responde nin á súa cualificación, nin á súa competencia que están acreditadas. Responde a unha deriva que, desde logo, non se sustenta en datos rigurosos. Se sustenta en un totum revolutum, intentando criticar a un goberno sen máis. Dende o ano 2011 non se pide unha actualización. E hai unha cousa que se chama ministerio, o que vostedes, hai veces que creen moito no Estado e outras veces que creen pouco. Vostedes critican que se tiveran en conta as cuotas do ofimático para criticar o orzamento do señor Losada no 2011, pero agora non recoñecen que precisamente non se incorporan e, polo tanto, hai ingresos futuros que, desde logo, poden permitir que se incremente o orzamento. É dicir, din unha cousa e a contraria. E a vostede válelle. É dicir, na mesma intervención é capaz de soster unha cousa criticándoa e a contraria dicindo que falta. Ten que poñerse primeiro de acordo consigo mesma. E despois poderemos facer un debate. Si, creo que é importante, e quero aproveitar para destacar tanto as intervencións da voceira da Marea Atlántica, coa coincidencia que xa fixen na miña primeira intervención, como do Bloque Nacionalista Galego, e tamén decirlle á señora Martínez que, evidentemente, hai unha búsqueda de solucións e un acordo para buscar con todos os grupos. Xa o fixemos posible, falámoslo tamén coa Marea Atlántica, unha nova fiscalidade, falámoslo con vostede con respecto a ese 3% do IBI ao que fixo referencia. Creo que se poderá traballar nesa dirección e vamos a ver como durante o ano 2020 estudiamos o conxunto dos impostos directos e indirectos, así como as diferentes tasas. En calquera caso, cabe recordar que neste Concello está congelado prácticamente todos os precios, tasas públicos, impostos directos e indirectos. A pesar de que a señora Gallego empezou a falar de porcentaxes na recollida de basura, é dicir, non confundamos o incremento das expectativas que hai pola reactivación económica en canto a recaudación con que haxa unha subida de impostos. Creo que se pode intentar facer crítica a un orzamento, pero desde logo o que quedou hoxe ben claro é que non hai alternativa ao goberno que lidera a nosa alcaldesa, porque se a alternativa iba a vir do Partido Popular, desde logo non está nin se lle espera. Moitas grazas, señor
Laje, iniciamos a quenda de réplica. 5 minutos para cada grupo. Señora Martínez, por Ciudadanos. Muchas gracias. Señora Gallego, si usted hubiese prestado un poquito de atención a mi intervención, hubiese escuchado ya no lo que motivó el voto en contra en la comisión, sino lo que el voto en contra ha conseguido. Si ponen un poquito más de atención en los plenos y un poquito menos de falta de motivación, quizás podrían resultar útiles a los coruñeses. Y señores del PP, es mejor negociar que no sentarse en un rincón a criticar y a no preocuparse por las inversiones de esta ciudad. La opción es negociar y arrancar aportaciones y arrancar propuestas como ha conseguido Ciudadanos. Señora García, sí soy perfectamente consciente del programa Hábitat, sí sé que existe y sé que en 4 años no han conseguido realojar a esas personas, a esas familias que viven allí. Sí somos conscientes del problema social que existe en la conservera Celta. Su inacción no puede escudarla en la situación de esas personas. La basura desborda después de 3 años sin campaña de limpieza, como veíamos, insisto, como les dije antes, esta mañana en la prensa. Esta ciudad no se puede permitir ese foco de contaminación medioambiental, ya no solo para ellos mismos, sino para cómo está afectando, como les decía antes, a la ría del Burgo. Y el desconocimiento, a lo mejor pueden tenerlo ustedes por tener pensado que poniendo contenedores allí se iba a solucionar el problema de la basura. Eso es lo que opinamos. En cuanto a la continuación de los presupuestos, estos no son los presupuestos que elaboraría Ciudadanos. De hecho, seríamos más prudentes con la previsión de ingresos ciñéndonos a las valoraciones que el señor interventor hace constar en su informe, de demasiado optimistas y, en algunos casos, no justificadas y excesivas. Les exigiremos, pues, señores del Gobierno, un control muy riguroso para que sus previsiones se cumplan y estaremos muy pendientes de que este presupuesto se ejecute, algo que no se ha hecho en los últimos años. Nos garantizan ustedes que su ejecución generará la actividad económica que esta ciudad nunca debió perder, que dará una seguridad a los servicios públicos que se nutren de fondos del Ayuntamiento y que quede claro también que ese también es el deseo de Ciudadanos y no les vamos a poner trabas, pero sí les exigiremos que sean muy responsables. Vamos a dar la oportunidad de que estos presupuestos se puedan ejecutar. Creemos que es un presupuesto importante porque esta ciudad arrastra años de parálisis, necesita reforzarse y por eso más que nunca es tan importante aportar consenso a unos presupuestos que dan señal de que podemos avanzar. Vamos a apostar por ellos y, como decía antes, velar porque se ejecuten, porque los presupuestos son el pulso de las inversiones que esta ciudad necesita para empezar a despegar. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Martínez. Señor Jorquera. Moitas grazas. En primeiro lugar, permítanme que comece cunha precisión no que afecta ás propostas contidas neste proxecto. Propostas porque de momento aínda un proxecto, estamos ante a aprobación inicial. O BNG non se sumou a nada. O BNG foi copartícipe. Quero facer esta precisión inicial. En segundo lugar, con respecto as referencias feitas pola señora Gallego a distintas cuestións, algunhas apelou directamente a min. Como manifestei na miña primeira intervención, o BNG non está de acordo en que se lle resten competencias ao Pleno, nin agora, nin estivo no pasado. Eso foi o que dixemos textualmente na nosa primeira intervención. Con respecto ao IBI, tamén na nosa intervención dixemos moi claramente, moi explicitamente, que esa suba non formaba parte do acordo entre o Grupo Socialista, o Grupo do BNG e o Grupo da Marea Atlántica, pero a nós nos gusta ser rigurosos no debate político. Ben, entón, estamos a falar, en primeiro lugar, dun imposto no que non se alteraron os tipos. Simplemente esa suba é froito dunha actualización dos valores catastrais. Eu imagino que o valor catastral dun inmoble entre o ano 1997 e hoxe terá variado, imagino. Pero en calquer caso, a nós nos gustaría que non se fixesen políticas demagóxicas en materia fiscal. Vostede centrou boa parte da intervención en criticar subas de impostos, pero logo rematou a súa intervención enumerando unha serie de ausencias que, segundo vostede, existen nestes orzamentos, actuacións que non se contemplan nestes orzamentos e que conlevarían máis gasto. Creo que sería moi pedagóxico que cada vez que se propoña rebaixar impostos se diga onde se quere recortar o gasto. Mire, e unha última precisión.
Sabe cal é a capital de provincia, o concello dunha capital de provincia en Galiza que recibe máis ingresos por habitante en concepto de IBI? Ourense, onde gobernaban vostedes en solitario até aí ben pouco e gobernan agora en coalición, sostendo como alcalde a esa lumbrera auténtica que é o señor Jácome. Por lo tanto, documéntese, señora Gallego. Pero, en calquer caso, o BNG nunca vai facer demagoxia en materia fiscal e, por lo tanto, consideramos que esta actualización do IBI non é motivo para considerar que se rompeu o acordo, por lo tanto, desvincularnos do acordo ao que chegamos para facer que poida prosperar este proxecto de orzamentos. Ben, quero saudar, antes de rematar, o feito de que nestes orzamentos, por primeira vez, se incorpore un informe relativo á incorporación de perspectivas de xénero na planificación e xestión orzamentaria. Foi algo que propuxemos no proceso de negociación en cumplimento do establecido na ordenanza de igualdade. Por lo tanto, expresamos o desexo de que se aplique o calendario e a metodoloxía que se contempla no propio informe para que a perspectiva de xénero este presente con criterios transversais en todos os orzamentos que faga este Concello. E quero referirme tamén á emenda que presenta Ciudadanos na que propón que os 200.000 euros que se propón destinar ao convenio coa FAC se repartan entre todos os clubes de fútbol da cidade. Quero dicir que poderíamos estar de acordo con esta emenda se a FAC non fose unha entidade representativa e non agrupase, por tanto, a inmensa maioría dos clubes de fútbol de base que existen na Coruña. Pero non é o caso. E, ademais, creemos que é bo incentivar a que os clubes se asocien. Creemos que, ademais, hai que recoñecer que a FAP, entre outras cousas, fomenta a solidariedade entre os distintos clubes a hora de repartir os fondos. Asume funcións nas que aforra un inxente traballo burocrático administrativo os clubes de base que moitas veces non teñen unha estrutura para poder leválos a cabo directamente e mesmo aforra esa tramitación burocrática ao Concello. E fai actividades que teñen unha clara función social como é a conciliación, como é facilitar a conciliación, que é algo para o que os sirven, entre outras cousas, os distintos campus que organiza a FAC. Pero, en calquer caso, queremos que bo respetar a autoorganización dos clubes de fútbol. Se hai discrepancias dentro da FAC sobre o reparto destes recursos, son os propios clubes de fútbol os que teñen que resolvelas. Pero, ademais, a existencia deste convenio non impide que os clubes separadamente, sexan membros da FAC ou non sexan membros da FAC, podan presentar proxectos para intentar acceder a axudas nas convocatorias de subvencións en réxime de concurrencia competitiva. Por esas razóns, dende logo, o BNG non pode votar a favor desa emenda. E quero rematar simplemente cunha última reflexión. Como dixemos no momento en que comparecimos para presentar este acordo de orzamentos, creemos que este acordo ten que ter continuidade. Non sería bo que prospere este proxecto de orzamentos e logo no ano 2001 este Concello teña que funcionar con orzamentos prorrogados. Por suposto, hai que aprender tamén da experiencia, hai que susanar cuestións que posiblemente non terían que terse producido e que tensaron innecesariamente nas últimas semanas o proceso negociador, pero creemos que a experiencia que vai permitir que prosperen estes orzamentos é unha experiencia a consolidar. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. A mí me gustaría preguntarlle á señora Martínez se pasou en algún momento pola Conserveira Celta e tivo oportunidade de falar coas persoas que están ali, non o parece. Porque, de logo, se está reducindo o proxecto que se fixo a instalación duns contenedores, a verdade é que me quedo bastante pasmada co grado de descoñecemento. Non entrei a valorar as prioridades de Ciudadanos nas súas propostas aos orzamentos. Sí que pido que no relativo aos asentamentos precarios e a Conserveira Celta teña un pouco máis de sensibilidade coa problemática e prioricemos, en todo caso, dotar a esas familias, continuar dotando a esas familias dunha vivenda digna. En canto ás políticas de benestar do Partido Socialista e a situación de poñer as persoas no centro, sí,
efectivamente, houve unha época de bonanza económica moi vinculada, eu creo que ao desarrollismo inmobiliario, por outra banda, como puido ser o Conde de Fenosa, onde se ampliou a rede de centros cívicos e se crearon unha rede de servizos sociais que agora mesmo pois, están pasando algunha e outra dificultade. Eu creo que o mérito é facer iso en tempos de crise económica, realmente, vale? Cando é precisamente as familias as que máis o necesitan. E a última referencia ao señor Jorquera, eu creo que descoñece, porque vostede non estaba ainda neste pleno, como se levaban a cabo as negociacións no mandato anterior. A diferencia do que ocorreu nesta anualidade, onde propuxemos e apoiamos un acordo a tres bandas, progresista, onde efectivamente a elaboración do orzamento fora conxunto e logo cada forza política, como é evidente, pois tente reivindicar o traballo realizado e a súa identidade como partido, porque non somos todos o mesmo. Eso dista moito do que pasaba en anteriores mandatos, onde se nos exixía que as negociacións tiveran lugar exclusivamente co Partido Socialista. E eu creo que o cambio de actitude é evidente, aínda que en determinado momento pois teñamos que aclarar algunhas cuestións que vayan xurdindo polo camiño. A Marea Atlántica considera que os orzamentos son beneficiosos para a cidade. Non só dá continuidade a moitas das medidas iniciadas no pasado mandato, senón tamén a gran parte das recollidas no noso programa electoral do maio pasado. A Marea cumple dende o Goberno e dende a oposición. Os orzamentos son bons, pero poderían ser mellores. O interventor advite do exceso de optimismo no cálculo de ingresos e hai medidas que se recollen nos orzamentos coas que, como xa se manifestou aquí por parte de diferentes grupos, non podemos identificarnos en ningún caso dende a Marea Atlántica. Estamos referindo, por exemplo, á suba do IBI que afecta a todas as familias sen dependencia do seu nivel de renda e nos parece un imposto que non é progresivo nese sentido. O incremento do capítulo 1 xa non só en incremento de persoal, senón tamén de salarios, un investimento menor do que podería ser, as previsións de ingresos que se mantiveron, pois de maneira confusa ata de maneira moi avanzada. Finalmente chegamos a un acordo, pero o camiño foi complicado. Houbo contratempos ata o último minuto, se modificaron as bases de execución voluntaria ou involuntariamente, xa non me vou meter aí, con moitas das propostas xa asinadas, algunhas delas que non se meteron nos orzamentos. Os orzamentos chegan a este pleno e serán aprobados neste pleno porque a Marea Atlántica tamén pon os medios para que así sexa e me parece importante insistir neste aspecto, sobre todo porque non hai moitos precedentes neste sentido. Resolvéronse ben as incidencias, pero tamén porque houbo en determinado momento que dar un golpe na mesa e estamos dispostos a evitar facelos e no futuro se corrixen estas actitudes tamén. Celebramos que o Partido Socialista cambiara de actitude con respecto ao pasado mandato e abrira un tempo novo, no que a Coruña non teña que padecer os efectos do bloqueo partidista para que, por fin, se podan materializar proxectos de vital importancia para a cidade. Entendo que non lles interese, porque non lles convén, mirarlle o copyright a moitas das medidas que aquí se recollen. A Marea Atlántica tampouco lle pon o copyright ás súas políticas, máis ben lle pon un copyleft para que se usen, se avancen, se amplíen e redunden no benestar da maioría. Pero tamén lles pon deberes, o de cumprir os acordos recollidos dentro e fora dos documentos orzamentarios. En maio tomaron unha decisión que foi gobernar sós. E esa decisión conleva que agora teñan unha responsabilidade exclusiva de executar o orzamento e avanzar. Non busquen excusas, do mesmo xeito que fomos generosas no deseño e aprobación dos orzamentos, seremos estritas tamén na avaliación do seu cumprimento. É así como entendemos o papel da Marea Atlántica, ser motor de innovación política e social, proclives aos acordos de progreso, pero con ambición e con exixencia tamén. Para acabar, gustaríame dirixirme ás bancadas conservadoras cunhas palabras sobre a actitude amosada nestes días durante o debate de investidura do Goberno Central. E gustaríame preguntarlle aos membros do Partido Popular e tamén de Ciudadanos que se sinte cando dende o Congreso do Estado se incita ao transfuguismo, se revolve as institucións do Estado e se tenta impedir a consolidación dun goberno resultado dunhas urnas e dun procedimento democrático e de diálogo.
Polo que se ve, teñen pensado continuar coa estrategia de belixerancia e de crispación tan reiterativa cando non son vostedes os que gobernan. Unha vez máis, votarán en contra dos orzamentos beneficiosos para a cidade sen ter feito pública ata agora ningunha única proposta. Nós tamén apadecimos neste salón de plenos, onde fomos testemunhas de actitudes antidemocráticas que poñen en risco a convivencia pacífica. Nós tamén sufrimos o bloqueo, a difamación e a persecución judicial que finalmente quedou en nada, como non podía ser de outro xeito, porque non todos somos iguais, señora Gallego. Seguimos agardando as súas disculpas. Pero cada ataque, cada mentira, cada amenaza fainos máis fortes e incrementa o seu aillamento. A aprobación dos orzamentos é unha boa noticia dentro e fora da Coruña. E dentro e fora da Coruña volveremos a atoparnos. Moitas gracias pola súa atención e ata pronto. Gracias, señora García. Por el Partido Popular, señora Gallego. Bueno, muchas gracias, señor Laje. 10 minutos para defender su presupuesto. El único que ha hecho es hacer oposición a la única oposición que tiene, que es el Partido Popular, especialmente críticas a mí. Aquí se han dicho muchas cosas no demasiado correctas, entiendo yo. Porque, bueno, por ejemplo, la señora García, pues fíjese, cuando rodeaban el Congreso y cuando hacían los scratches, y ahora resulta que hablar también tiene sus críticas. En fin, si no llegaron a acuerdos antes, señor Laje, no es culpa del Partido Popular. Estamos a 9 de enero. Y bloquear y obstaculizar, como dice usted, presentar alegaciones, que es lo que vamos a hacer. No pudimos presentar enmiendas porque no conocíamos ni un papel. Le repito, usted estaba en Noya, pero aquí había socialistas que pedían papeles y que a veces votaban en contra porque ponían la excusa de que le faltaba un papel, ¿verdad, señor Martínez? Sí, pues tal cual, tal cual. Y ahora resulta que nosotros con un cheque en blanco, después se queja Ciudadanos, ¡ay, el catastrazo, ay, el impuestazo! ¡Ay, que nos cambiaron las bases de ejecución!, dice la Marea. Pues nosotros no queremos eso. Lo que nosotros queremos, no es que esto ya lo incluye una partida genérica. No, y claro que vamos a hacer propuestas y ahora se las cuento. Habla de que nosotros hablamos del pasado y usted habla de Paco Vázquez, que reniega de ustedes, igual que ustedes ahora reniegan de él, que se ha ido del Partido Socialista, pero presume de centros cívicos. Y eso no es el Antiguo Testamento. El Antiguo Testamento es comparar nuestra gestión con la suya o con la de la Marea. Eso para usted es el Antiguo Testamento. Me da la risa. Aquí hubo un pacto a la siciliana y permítanme la escenificación. El Padrino 1 abarca entre el 6 de octubre, día de la primera reunión con la Marea, y el 23 de diciembre, día de la foto del pacto. En ese periodo, 3 familias, socialista, populista y nacionalista, se reúnen en varias ocasiones, eso sí, por separado, para que no haya roces, para pactar un documento que no se filtre ni una coma ni un dato. Lo digo porque a ver si así lo entienden mejor. Todo con sigilo, oscurantismo y secretismo. La primera parte finaliza con la foto de las 3 familias juntas, como dijo el señor Jorquera, aunque él no quería foto, que quería hacer aportaciones, las 3 juntas bendiciendo el acuerdo que no desvelan ni una línea. El Padrino 2, desde el 24 de diciembre hasta el 27. Una de las familias firmantes, la populista, traiciona a las otras 2 para intentar apuntarse todo el mérito del acuerdo y van filtrando. Esta misma familia rompe el pacto votando en contra del presupuesto del INCE el jueves 26 y las otras 2 se lo devuelven firmando entre ellos el viernes 27 un documento que dice lo mismo que el primero, pero sin los que ellos consideran en ese momento traidores. El Padrino 3 comienza el viernes 27, cuando se descubre que la familia socialista ha traicionado a las populistas y a la nacionalista al esconder el catastrazo. Y si querían revisar el valor de los inmuebles, haber bajado el tipo. Y entonces quedaba para pagar todo el mundo lo mismo que pagaba hasta ahora. Como mínimo haber bajado ese 3%. Miren los recibos. Cada uno que mire su recibo y verán cómo les va a subir un 3%. Ahí se desatan las hostilidades. Señor Martínez, sinceramente, ¿no le pareció extraño semejante incremento de ingresos? 13,2 millones. Porque el presupuesto, desde luego, es ingresos y gastos. O pensaban que, no sé, que el dinero, cómo se financian esos gastos. En el pleno del 30 vuelven las amenazas, pero la situación va peor porque se descubre una nueva traición. También han ocultado un cambio en las bases de ejecución. La familia populista clama venganza y la nacionalista calla y traga. Hoy mencionan algo. Hoy ya nos han anunciado el Padrino 4, sellado ayer, con un pacto de lealtad, como en Madrid,
porque son socios que no se fían unos de otros. Probablemente el socio minoritario lo vayan apartando. Ya han pactado un modificativo del INCE de 2 millones. Anuncian que van a pactar las ordenanzas fiscales. Terminarán con la entrada de la marea en el Gobierno más pronto que tarde, ya se ha quejado la señora García. Mire, nosotros pedimos documentación desde el primer minuto, como paso previo imprescindible. No trabajamos a ciegas, pero no nos quisieron dar ni un solo folio, no sé si porque no querían o porque no les dejaban. Señor Laje, seguimos en el Antiguo Testamento. Nuestra ciudad no avanza. Con el presupuesto que hoy traen, comienzan los coruñeses 2020, gracias a los 3 grupos y ahora Ciudadanos, que se apunta también, con el catastrazo, el impuestazo, el multazo. La única ciudad gallega donde subió el paro el año pasado. Subida del peaje de la AP9, sin ampliación de Alfonso Molina, sin Vial 18, sin cuarta ronda, sin intermodal, sin tren al puerto exterior, sin saneamiento de la ría, sin la central de As Pontes, con las industrias electrointensivas, sin megavatios en la última puja, sin nuevo estatuto eléctrico y con un borrador que solo beneficia a las industrias catalanas. Eso en cuanto al presupuesto del Estado, que también nos va a afectar y mucho. Necesitamos un presupuesto realista que solucione los problemas reales de la gente real, porque lo único que se hicieron aquí fueron castillos en el aire. Es urgente un plan de choque para hacer una ciudad limpia y saneada. Incidiremos en la necesidad, en nuestras alegaciones, que ya anunciamos, también la señora Martínez de Ciudadanos dijo que iba a presentar alegaciones en los plazos legales que tiene todos los ciudadanos de esta ciudad que se vean afectados por este presupuesto. Pues presentaremos, consideramos urgente un plan de choque, iremos en ese sentido, incidiremos en la necesidad de implantar una administración telemática real, una partida específica para captar grandes eventos que dinamicen el sector turístico, más ayudas para las asociaciones de comerciantes, iniciativas para que la ciudad mejore sus infraestructuras deportivas, el incremento de ayudas a la rehabilitación, instalación de ascensores, y se las detallaremos para que ustedes las estudien y, desde luego, estamos dispuestos a negociar lo que ustedes consideren, pero una vez leído y estudiado el presupuesto. Yo a la alcaldesa le pediría que tuviese como socio preferente a los coruñeses, que son los que nos eligieron, pero se ve que las preferencias de los partidos políticos están por delante de los intereses de la ciudad. Nosotros, por supuesto, no vamos a apoyar este presupuesto, vamos a mejorarlo, intentar mejorarlo, si es verdad que tienen esa voluntad de diálogo, y ahora, bueno, pues admito todas las críticas que quiera verter el señor Laje sobre mí, sobre mi grupo y sobre la posición, o que nos hable del presupuesto. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Señor Laje Tuñas, para pechar a quenda. Gracias, señora Gallego. Como vostede ben sabe, saben todos os membros desta corporación, a trato sempre con respeto, cousa que vostede non sempre fai cos que compoñemos esta corporación. Que o faga con respeto non quere decir que non faga as consideracións necesarias, tendo en conta que vostede fai valoracións de carácter global que se sosteñen pouco ou nada. Vostede, nos seus últimos 10 segundos, apuntou varias ideas xenéricas. O que se constatou despois de 2 intervencións por parte da voceira do Grupo Municipal do Partido Popular é que en tempo e forma, cando podían formular enmendas, que é algo bastante diferente ao período de alegacións, como vostede ben sabe, non o fixeron. Non o fixeron, non coñecemos unha soa proposta do Partido Popular posta por escrito e registrada neste Concello. Vostedes teñen o orzamento dende o día 30. E, señora Gallego, teñeno do día 30, pero vostedes deciden a que dedican o seu tempo. Eu non me vou a meter, o que sí teño claro é que lle dedican máis tempo ao Twitter que ao presuposto municipal. De eso non teño ningunha dúbida. O mellor, se houbera menos Twitter e houbera máis rigor á hora de analizar o orzamento municipal, creo que poderíamos falar de negociar enmendas, e vostedes decidiron que non planteaban enmendas. É así, se me está apelando cada 2 ou 3 días a través da rede social. Xa yo digo aquí, non lle vou a contestar, é dicir, vostede desafogue o que considere convinte. É dicir, temos comisións, temos plenos, as portas da Consellería de Facenda están abertas como a de todos os meus compañeiros e compañeiras. Non hai ningún cordón sanitario, todo o contrario. O que se abreu foi un novo tempo que a vostedes non lle gusta.
Por iso lle recriminan á señora Martínez que faga propostas en positivo e que intente introducir propostas que sean beneficiosas para a cidade. Por iso o fan. E o fai, ademais, con, en fin, unha condescendencia que a min, sinceramente, non me gusta absolutamente nada. Vostede foi responsable do orzamento municipal e vostede deixou un orzamento en materia de personal con 61.274.272 euros. Sabe o que significa eso, señora Gallego? Vostedes non subiron absolutamente nada a partida de persoal. A vostede pode parecer unha crítica populista, todo o contrario, é moi rigurosa. Vostedes non creen nos servicios públicos. Reforzar os servicios públicos significa dotalos de persoal. E vostedes o que fixeron foi recortar dereitos. E vostede ven a falar aquí do IBI en nome do Partido Popular, pero mírese o Boletín Oficial do Estado. Córdoba, gobernada polo Partido Popular con Ciudadanos. Granada, Santa Pola, sonaralle Santa Pola, por Dios. E todos son actualizacións con normalidade, señora Gallego, que eu non os critico con normalidade. E sin ir máis lonxe, seguramente un dos concellos de máis poboación onde teñen alcaldía, como é o Concello de Marín, onde está a señora Ramallo. Nese mismo Boletín Oficial do Estado pediron actualización, pero que vostede era responsable no 2012 e no 2013. Quen fixo a subida do IBI da Coruña no 2012 e no 2013? Señora Gallego, foi a Paloma da Paz? Foi a Paloma da Paz? A Paloma da Paz non foi, porque cada un pode ter as súas creencias e eu, efectivamente, tamén teño as miñas, pero tamén sei que a Paloma da Paz non foi. Vostede era responsable da Concellería de Facenda. E vostede que decidiu? Que cando Montoro e Rajoy chegaron ao 0,6 do IBI, vostede non, con maioría absoluta, non decideu que iba a aplicar ningún tipo de decisión de corte municipal para que eso tuvera... Señora Gallego, pero por que... Pero se eu non lle falto, non se poña nerviosa. Eu creo que, a ver, creo que se pode ter... Perdón, señor Laje, por favor, levamos todo o pleno ben. Non resposten ás interpelacións directas que lle fai o voceiro, como o resto de voceiros e voceiras non respostaron ás interpelacións directas. E, por favor, non fagan xestos. Vale, continúe, señor Laje. Señor Gallego, que eu a trato con respeto e o sabe. Deixeme decir, vostede dixo que considerou. Tamén fixo algo que eu creo que é un pouco perigoso. A min gustame moito o cine, o mellor sei algo menos que vostede sobre o cine. Coñezo El Padrino 1, 2 e 3, o 4 non o coñezo. Creo que é un tanto perigoso dirixirse ás formacións políticas facendo comparacións con mafiosos, porque eu quero recordarlle que o único partido político condenado por corrupción en España é o Partido Popular, e eu non llo recordo cada 2x3. Entonces, creo que un pouco máis de rigor e menos, en fin, menos juliganismo tuitero, eu creo que nos ven algo millor. Entre outras cousas, porque creo que cando se abre un novo tempo, como se abriu, pois nós o que facemos é respetar os que discrepan e agradecer a concertación e os acordos aos que chegamos cos diferentes grupos. Eu quero agradecerlle á señora Martínez o seu apoio e as súas críticas constructivas. Quero agradecerlle á señora García da Marea Atlántica e ao señor Jorquera a súa aposta por conformar conxuntamente, como ben dixo o señor Jorquera, conxuntamente fixemos un proxecto de orzamentos e eu creo que hoxe temos que decir que damos un paso adiante avanzando, pensando na cidade, poñendo por riba os intereses dos coruñeses e das coruñesas e sabendo, fundamentalmente, que aquí non se fai unha política frontista. Aquí hai unha política onde hai posibilidad de que participen moitas persoas. O exemplo é a proposta de Ciudadanos. Non é unha política só netamente progresista, sino que é unha política pensada para a Coruña desde presupostos progresistas. E teñen que permitirme que remate, como non pode ser de outro xeito, agradecéndolle aos compañeiros e compañeiras do Grupo Municipal Socialista a paciencia que tiveron en toda esta tramitación, que non é fácil cando un goberno está en minoría, e fundamentalmente darlle as gracias a quen pilota este barco e a quen lidera o goberno pola confianza depositada. Gracias a señora alcaldesa, gracias a todas e a todos, e pediríalles que déramos un voto afirmativo a este orzamento. Nada máis e moitas gracias.
Ben, moitas grazas, señor Laje. Hai dúas enmendas. Unha delas é unha enmenda técnica, outra é unha enmenda do Grupo Ciudadanos relativa á FAC. Acepta unhas, dúas, ningunha? Aceptamos a emenda técnica e rexeitamos a emenda formulada por Ciudadanos, tal como xa comentamos co seu grupo. Ben, se incorpora a emenda técnica, polo tanto, en primeiro lugar, procedemos á votación da enmenda presentada polo Grupo Ciudadanos. De non prosperar esta, se votará o proxecto de orzamento xeral e plantilla cadro de persoal da corporación. Votos a favor da enmenda de Ciudadanos? Grazas, señor Martínez. Votos en contra? Moi ben, queda rexeitada a emenda. Moitas grazas. Votos, polo tanto, a favor da aprobación do proxecto de orzamento xeral e cadro de persoal da corporación para o exercicio 2020. Votos a favor. Moitas grazas. Votos en contra? Grazas, abstencións non hai. Ben, pois queda, polo tanto, aprobado. Rematamos este pleno. Moitas grazas a todos e a todas.